Ribeira levará as súas tendas á rúa este sábado. A Asociación de Empresarios Local promove esta cita na que participan unha vintena de negocios que terán unha ampla oferta de produtos e descontos. O verán trae consigo diferentes iniciativas para impulsar o comercio local. A Asociación de Empresarios de Ribeira desenvolverá este sábado 18 de xullo o tradicional Tendas á Rúa, que un ano máis se situará na Praza do Concello. Sumamos casi unha veintena de tiendas e, bueno, en este sentido vamos a estar desde as 11 da mañán hasta as 3 da tarde. É unha oportunidade bastante importante, unha para aproveitar tamén digamos, a ciudadanía de Ribeira e aparte tamén os turistas, non? Todas as tiendas van a ter produtos con un descuentos moi importantes de máis dun 50% e a verdad que, bueno, é unha oportunidade que non se pode deixar pasar, non? E reafirmou a aposta da entidade polo comercio local. Impulsando tamén o comercio local en este sentido e, bueno, esperemos que salga todo un éxito, que o tempo tamén nos acompañe e, bueno, en esta ocasión, pois, bueno, sempre son agradecer toda a ciudadanía e os turistas que, bueno, sempre hai moita demanda a hora de comprar os produtos, unha polo precio que é moi asequible. Xa que un dos principais atractivos de Tendas á Rúa é a rebaixa dos prezos dos produtos que ali se comercializan. Con esta iniciativa o que logramos é ter a veintena de tiendas na Praza do Concello todos xuntas para que, digamos, a xente pois aproveite, digamos, esa oportunidade de estar na plaza e aí pois elegir o produto que realmente lle faga falta ou que non lle faga falta pero que o leve por precio, que ao fin e ao cabo son precios moi asequibles. Deixarlle a xente que escolla todos os produtos, efectivamente. Son isto e máis a roupa de temporada que, bueno, que se está quedando pouco porque, bueno, xa a campaña de rebaixas está indo bastante ben. Outras atraccións desta iniciativa é a variedade de produtos que se poderán atopar as persoas que se acheguen á Praza do Concello. Hai roupa deportiva, textil, complementos, hai un poquinho de todo o que podemos encontrar no comercio local, vai a estar tamén un poquinho representado aí na Praza do Concello, tanto para xente maior como para os cativos. Será tamén como un anticipo do Vía Mare que se celebrará en agosto. Bueno, que iso sea outro evento un poquinho xa máis consolidado, máis organizado e máis completo. Este é un poquinho unhas horiñas que se vai estar aí porque do que realmente a xente se pode aproveitar para poder levar o produto a un moi bo precio. Tendas á Rúa estará este sábado na Praza do Concello de Ribeira de 11 a 3 da tarde.